Como era o trato ca xente de Malpica, cos portugueses en xeral? Había, pasabas a fronteira, comprábanse Sí, cousas? pero a sí. frontera entonces estaba fechada, Antes non deixaban, non no, deixaban pasar, nin de xa aquí para lá, nin falamos de lá que para fomos cá, nós a non Portugal deixaban. uma vez, o meu homem, meu pai, e o consogro que tenho uma filha casada com o filho da O do Piedade, português, claro. sim, o Luís, foi o Manel. Manel. E nos tiverem todo dia aí no rio. No, Os os guardinhas não me guardias deixarem de passar. são os guardinhas dali e os guardias daqui. Não, era os dali. Os dali, pero os daqui também, quando Não, os daqui foram os que foram a dizer àqueles que vê que fazíamos ali todo dia. Ali estivemos todo dia. Pero E Juanito estava na minha, então a gente ia comprar a Marpica. E logo non podían ir por o camiño, tiñan que ir por esa Digamos por aí por a barreira que... barrera. E entonces cando depois xa cando viñan para cá, estaba o barquero cá deste lado, tiñan que darle voces para que foran a pasalo para cá. Pero se se deixaban de pescar as guardiñas dali, le tiraban tudo o que traían. Sí. Le tiraban tudo, E a xente viña aquí tamén, pero que, sí. Menuda. Pois nós aquele día fomos e, bueno, todo o día estuvemos ali. Esperando que fora a bocala. Que foron a buscar, que mos darían a orden para poder vir, que non fomos a Marpica ni nada, non mos deixaren de ir para lá. Ah, non mos deixaron de subir para arriba. Ni sequera chegaron lá. Non chegaron lá. Nada. Non chegaron lá, porque lá, oi Dios. Os guardiños mos pescaren ali no río e non mos deixaren de... E había algún día que fosen máis permisivos? Non, agora xa... Días de festa ou... Agora xa, sí, pero... Agora si non, antes... Antes nada. Antes non, isto, pero... Porque en algunhas zonas, supoño bueno, que dependía un pouco tamén... Non sei se antes sim, porque xa te digo, ñe pai, día a Portugal, día a Portugal, e ele se enamorou lá da muller que é iso, e vamos, que podía pasar, porque senón, entonces... Podía pasar, ou pasaba, pero claro. Ele non pasaba por a frontera, ah, onde estaba, claro. Onde estaba a guardilla. Non, tiña que ir pasaba por a barrera. Trocho, oi, aquel día tamén pasamos por a barrera, e así nei claro. Todo mos pillare. Claro. E logo tamén dían a montar bom, aquí por Cedillo. Sí. Tinha as mulleres e os homens a buscar, pero isso era o tempo da guerra, isso, não? Que non había para comer e iban a moer a un muiño que había aí no río ese que vai para o río este. El Sever. O Sever que vai para este de aquí. Sí. E entón pasaban por ali. Levaban aquí un trigo, o que podían levar a cabeza, e ali o moían, un muiño que había, que era de Portugal, o home. E bueno, e así pasaba tamén a vida, logo día a Montarón a comprar, e se podían pasar a coelho, co contrabando pasaban, al final, pues se lo tiraban e xa está. O señor Xil contounos hoxe pola mañá, si algo de aqueles moiños que había na Ribeira e tal. Pero que é moi cruel, porque aquí non era contrabando, era o seu trigo, ia moer, e que traía para a casa de volta. Claro. Non era nada non de... Te deixame. No, pero tamén había outra cosa que é ouvido para rá, que é unho... Si, se son cousas así xa de moi... Que vían daqui e levaban... Lugar de las alpargatas. Que guapo están aí. Zapatos, alpargatas. Levaban a Marpica. Has visto e la vendían ali e logo elas traían para cá outra cosa, non sei, o... No sitio. Telas, o millón... Aproveitaban a... Claro, vendían elas aquí e levaban para lá alpargatas. As alpargatas feas que había dante, non te acordas? Esas pargatas, esas barbellas, sí. De color así oscuro, con cordés, atados aquí nas pernas. E as sandálias esas que había antes que eran de goma, que se albatas, tenía o pé, fuxindo para... E entón levaban, vendían ali, e logo compraban, co dinheiro que le daban, compraban para traer para cá. E se é contrabando. Sí, iso claro, xa, tampouco unha cousa moi... No, pero bueno, quen dixe alpargatas outro cozo, o que poder levar. Café, azúcar, esas cousas... Tamén o traían para cá, sin para cá traían. Eso era dali para café e azúcar. Café, pero non te creas que para aquí, para Marpica, non sei antes, pero non hai así na café como para aquí, para... Eu creo que tamén para ali, para Montarbón, para aquí, para perto de... Sí, para Montarbón. É máis fácil pasar, non? Ah, por ali é máis fácil, claro. Aquí... E agora como está o río, querida, antes estaba baixinho, pero agora... Pois faz a miseria de 30 e tantos anos que fomos nós, quando se casou mi hermano máis velho, nosso mato, e fomos por aí e pasamos todos andando aí andando por o río, porque agora... Pasaste por o río porque... Para ir a boda dele. Não, eles se casarían ah. aquí, pero fomos lá a ver a família.
tiñamos ali, agora xa case non temos. Para unha cousa tan simple como ir ver os familiares, bueno, tiñan que ir escondidos. A escondidas. É verdade. E agora que a fronteira é libre, no, gracias, libre de circulación de persoas, de produtos... E agora non se pode pasar, porque a ver, o río como está, de agua... Bueno, pues, está os barcos, non? Sí, pero bueno, antes días cando te dera a gana e xa está, que te deixaren, vamos. Que... Sí, sí. Sendo a fronteira prohibida ou pechada, pasábase máis antes do que hoxe. Claro. Claro. Unha vez que viña unha muller de aquí, de España, que foi a Portugal a comprar. E naquela ocasión día tamén miña hermana, día unha festa que había e de camiño compraba e traía. E compraban telas. Telas para facer cosas aquí. E a muller a meter aquí debaixo da roupa, se levantou a hacer aguas, e as traía así na medida aquí por detrás. E empezou para cá. E ao chegar aquí a España, estaba a guardia de aquí de España. E le dixe así, le dixe, ai, tú para que estás moi gorda? Ha engordado para o pique? Para que estás moi gorda? Pero as deixaran de vir, doce non tiñera. Ai, non sei, non sei. Pero venía forrada de... Vamos, viña forrada de telas que había comprado, non sei. Envolta nelas. Sí, sí, sí. E así era a maneira de... Tiña a súa picardía tamén para facer as cousas. Home, aí neste sitio non creo que le foran a registrar, non? O guardiña, digo eso. No, supoño que non. Eles pasaron para cá. Bueno, en aqueles tempos se facía todo o que querían. Pero, bueno... Aí tamén viña un cachopo que estaba así na LMA un pouco, como se chamaba ele? Era pequeno, como estaba o río vaso de todo. E viña a buscar rozados aquí a España. Ah, será que se murió? Sí, ese que se murió, que ya... Que era pero era pequeño, sí. Y ¿cuál? Viña a buscar... O Swan de cabeza torta. Ah, xa se morrou. Sí. Y viña a buscar os rozados. Y lá se encontrou o guarda italiana, o guardiña de aquí de España, e le preguntou que donde iría. ¿Tú dónde vas? Ah, voy a comprar rozados. Venga. Coge la punta y vete para allá y aquí no hay rebozados ni nada. Cuando para allá no subí para arriba a comprar rebozados. Falou verdade. Dale.